A apertura do centro de día de Cambados agardábase dende había moito tempo e finalmente será no vindeiro mes de setembro cando o servizo se poña en marcha. As instalacións recibirán os primeiros usuarios de xeito escalonado, primeiro 20 persoas e paseniñamente outras 20 ata chegar ao tope da súa capacidade. Este centro ten unha capacidade total de ata 40 usuarios, é a capacidade PIA, é dicir, o máximo que pode ter. Inicialmente vamos a iniciar cunha capacidade de 20, sempre facemos así, progresivamente, despois en función da demanda, pois se prevé ou non aumentar o que é a concesión, pero sí que é certo que normalmente, o que decía ao principio, nestes centros non abres o centro e ao día seguinte entran os 20, porque a asignación de usuarios se vai facendo paulatinamente. Como no resto de centros de día da Xunta, os beneficiarios poderán proceder dos distintos concellos da contorna. Teñen un ámbito supramunicipal, non están pensados só para usuarios dun determinado concello, senón para usuarios, digamos, de toda a comarca en función das distancias, porque tamén se lle asigna nese caso un servicio de transporte ao usuario cando ten que desplazarse ao centro. A xestión do centro de día foi axudicada unha UTE conformada por dúas empresas. A concesión terá unha vixencia de 2 anos prorrogable por outros 2. A construción deste inmoble supuxo un investimento de 800.000 euros, os que lle hai que sumar outros 70.000 para o seu equipamento. Neste caso, o Concello puxo o 25%. Esta mañá o concelleiro de Servizos Sociais celebraba que por fin o centro abrirá as súas portas. Pensamos que é un servizo moi necesario, que estábamos agardando todos dende fai moito tempo, e as veciñas e os veciños de Cambados, por suposto, tamén, e, bueno, finalmente, pois, parece que sí que se vai poñer en marcha en setembro, moi contentos por iso, e, bueno, confiar en que vaya funcionando, pois, axeitadamente. Un dos motivos do retraso na posta en servizo do centro de día remontase ao mes de xaneiro deste mesmo ano. Daquela, o primeiro concurso para adxudicar a súa xestión quedara deserto porque non se presentara ningunha empresa, o que obrigou a reiniciar o proceso de licitación.